Remataron as clases, a cativada está de vacacións, pero hai pais que se preguntan cando é o momento de poñerse a repasar contidos ou a preparar a recuperación das materias pendentes para setembro. Resolvemos dúbidas sobre estes e outros asuntos educativos con Laura Lizarcos, mestra da aula hospitalaria do Materno Infantil da Coruña. Moi bons días. Moi bons días, como estades? E acompáñanos tamén Serxia Laxe, mestra de formación profesional. Que tal? Moi bons días. Moi bons días. Bueno, hai que decir que ambas as dúas pertencedes a aulas abertas, tamén aulas galegas. Perdón, sí, non sei por que se me foi de cabeza. Porque son abertas. Sí, efectivamente, porque son abertas, son galegas e son abertas, ademais, ¿no? Ben Falaremos tamén desas aulas galegas abertas, pero queríamos resolver esas dúbidas, Serxia, do que estábamos dicindo, non? A ver, que facemos agora no verán a cativada? Téñense que poñer xa a facer algo ou deixémolos descansar? A ver, bueno, nos como membros do colectivo de aulas galegas realmente non temos unha posición sobre esta cuestión, pero a nivel persoal, como profesora de FP, eu diría que hai un tempo para traballar e hai un tempo para descansar. Entón, é probable que as vacacións correspondan máis a un tempo de descanso que a un tempo de traballo. E os nenos, aínda que non están en idade de traballar, aos nosos sí, aos nosos alumnos sí, correspondelle un tempo de descanso. E se teñen exames pendentes? Vaya, a ver, se non me equivoco, e a compañeira mestra de primaria me dirá, agora mesmo os exames quedan solventados antes do verán. Sí, xa que sí. Pero, bueno, o que máis importa nestes momentos, despois das circunstancias que temos vivido, xa non digo sufrido, temos vivido con esa intensidade, louvamos que a rapazada foi quen de adaptarse con tanta forza e tanta normalidade, non? Pois tamén ameritan un descanso. O descanso psicolóxico, o descanso emocional é preciso para todos, mestres, familias, nenos e nenas. Ese medo a que se olviden das cousas é relativo, porque o que se aprendeu con amor, o que se ben aprendido, non se vai olvidar. O que importa é as ferramentas adquiridas, o espírito crítico, a creatividade, e eso, estamos nun tempo maravilloso para fomentarlo e para desenrolalo, non? É igual, se te olvidas quen era o 23º rei visigodo, eso non ten demasiada importancia, con perdón dos historiadores. O que sí importa é a paixón por aprender. Estamos no momento ideal. Claro, en aulas galegas tamén é un pouco a vosa filosofía esa, non? Mirades as emocións tamén, non? Os lugares de enredo, non só aprender detalles, datos, como decía Laura, non? Ben, obviamente a proposta pedagóxica de aulas galegas basease en materiais que podan servir de complemento ao profesorado para dar esa formación que hai que dar, polo tanto os contidos e o saber hai que dalo. É importante, é super importante a educación emocional, pero non esquezamos que somos docentes e temos que aternos a uns contidos, a un temario e a unha... Para iso portades ferramentas, non? Entón, dende Aulas Galegas a iniciativa surxiu durante o confinamento, cando forzosamente todos e todas tiveron que poñerse a dar as clases virtualizadas, cousa que, por certo, xa se viña facendo con bastante regularidade. Entón, había como unha necesidade de obter contidos, obter materiais, e Aulas Galegas foi unha plataforma para intercambiar e poñer en común eses materiais e esas ganas de encontrarte cos teus pares, con outros docentes con ganas de facer cousas como ti. Esta entrevista vai ser un pouco máis corta do que tiñamos pensado por mor desa rolda de prensa que tivemos que dar aquí en directo, pero sí me gustaría que cada unha falase tamén un pouquiño da súa parte, un minutiño da súa parte. Por exemplo, nos hospitais, como é ese traballo? Como sigue sendo aínda en confinamento, non? Nas escolas dos hospitais? Bueno, pois no Hospital Materno Infantil da Coruña, que é onde traballo eu, participamos de aulasgalegas.org, aí están os materiais para que todos os que estades na casa podedes velos. Creamos unha plataforma tamén que foi a escolaenpixama.com, porque si entendíamos que había que acercarse, achegarse a docentes e familias e nenos e nenas que estaban en esta circunstancia enfermos. Pero tamén, eu francamente,
cando empezou aquilo de mercar os papeles de baño, non? O papel higiénico e todo eso, enseguida pensei, temos que ir rápido a mercar materiais lúdicos, artísticos, libretas para crear, para imaginar. E non, eso ninguén o pensou, estaban ali en unha esquina nos hipermercados, non? Entón, nos seguimos na escola hospitalaria indo habitación por habitación e facilitándolles esas posibilidades de desarrollar outros mundos. A creatividade, a emoción. E que sucede, Xerxia, coa FP? Porque por unha parte escoitamos de que está moi solicitada, pero por outra parte hai módulos que están valeiros. Bueno, pois sí, a ver, ás veces pois hai pode suceder que haxa un certo desaxuste entre a oferta e a demanda. Bueno, porén, eu dedícome aos programas de FP Dual. Eu levo no meu centro e na miña área a dinamización de programas de FP Dual e podo dicir que nese sentido sí que hai unha oferta bastante axustada, hai moita demanda e bueno, creemos que sí que se está dando resposta ás demandas do estudantado. Pero vamos, eu, en tanto que profesora de secundaria, vou falar tamén dos meus compañeiros e compañeras de aulas galegas, eu creo que sí, que hai a oferta de materiais que están na plataforma sí que se axustou ás demandas que houve durante o ensino remoto. Veña que me deixa unha última pregunta. Como albiscades o curso que ven nesta parece que saída da pandemia? Encendo os dedos. Intenso, variable, a boliña máxica non existe, pero sobre todo cuidemos a saúde mental, alonxémonos agora que temos a oportunidade un pouquiño tamén da ferramenta, porque a pantalla é só unha ferramenta. É como se alguén se enamora do sacho, sabes? E vai co sacho de plantar as patacas a todas partes. Entón, fala cos teus avós, vaite mirar o mar, mira as estrelas, escribe, narra, e contacta cos teus amigos, que esa é a parte emocional, pero dando un paseo, observa as pedras. Hai moito que facer en un curso que está cheo de incógnitas, pero será positivo. Sempre os docentes esa positividade, non? A pesares dos pesares. Pois me parece un xeito magnífico, a pesar do curta que tivo que ser esta entrevista, parece un xeito magnífico de rematar, non? Con esa mensaxe cativada para que desfrute da vida, efectivamente, non só das pantallas. Laura Lizancos, docente da aula hospitalaria da Coruña, dese materno infantil, moitas grazas. Un placer. Xerxia Laxe, profesora de formación profesional, de que centro? Do Instituto Fernando Vir, da Coruña. Aí, que non se nos enfade ninguén. Tamén moitísimas grazas, Pois encantada. Veña, imos a publicidade.